Grabando. Ola amigos chanfaineiros e chanfaineiras. Estamos aquí en Berlín no mercado intentando vender os novos proxectos, pero queríamos vos mandar un saludo grande agora que vades ver as pezas do Chanfaina vades Vades ver Nena e Dina, que bueno, que protagonizada por a nena de García e por Erundina. Moitas gracias a ela e bueno, a ver, foi o que chegado ali a San Sadurniño o que nos tirou un pouquiño por facer e que vos guste. Nada máis, espero que salga guai as proxeccións todas. Nos estamos aquí intentando eso, vender os nosos proxectos, pero tamén falando moi ben do Chanfaina Lab. Tamén está Simone aí mirando para nós, aí o teis, que tamén ven a ver se vende proxectos. Si xa o veríais no vídeo anterior ou veredelo no posterior, non? Veña, que están facendo a cola aquí para que queren comprar todo. Está aquí a cola, mira cuánta xente que está que quere comprar todos estos. Nos están esperando. Temos que ir. Chao. Chao. Abrazos.